Estás flotando, pero realmente é como si estuvieses voando por encima dun barco, por encima dun resto. Sobre todo cando son restos con unha historia importante, non? Pois sempre sentes no estómago aí ese tal ou esa sonrisa de orella a orella, non? Cando baixase, depois de estar 15 días, un mes buscando algo o encontras, pois sempre esa satisfacción de que por fin atopamos, non? E sobre todo esa sensación de voar. Estás voando por encima dun barco que algún día estuvo aí arriba e agora está aquí abaixo esperando a que alguén vuelva a poñerlo outra vez no mapa. A actividade principal do que eu vivo todos os días é o transporte. O transporte urxente a mensaxería. Como dice miña nena, tes o traballo de verdade, depois a mera do buceo. A ver se un día daste de conta de que ti vives do outro. Eu me dou conta, sou moi consciente deso. Me gustaría vivir do buceo, pero ahora mismo neste momento de vida é inviable, non? O buceo que me dá é precisamente todo o contrario. De pasar a estar todo o día rodeado de xente, de problemas, de que cando non rompe un coche, rompe un paquete, cando non sempre hai un problema en un sitio, pois de repente cando meto a cabeza debaixo da auga, eso desaparece todo. Cando chega o momento que empezou a descubrir os pecios, é cando decides que, hostia, que hai outras moitas cosas que ver. Al final todos os pecios que están, sobre todo en Galicia é unha pena, pero que hai a pouca agua, non? Están casi todos desguazados ou dinamitados ou expoliados. E empezas a preguntarte que hai máis abaixo. Foi cando empezamos a ver outras cousas, a mirar outro tipo de mergullo, tanto non solamente xa con botellas, sino con botellas laterais, con recicladores de aire, con un montón de cousas que aquí naquele momento non se facía. Hai diferentes, digamos, maneiras de ver o buceo, ou ramas, ou formas de entender o buceo técnico. Nós, por exemplo, non entendemos o buceo como algo individual. Se entende o buceo como un equipo. Ahora mismo en Galicia, que temos un grupo máis ou menos de 9, 10 mergulladores técnicos que máis ou menos abrazamos a mesma filosofía de buceo e a mesma forma, non é fácil, de verdade. O sea, é algo que en poucos sitios de España eu penso que existe. Fomos nos xuntando, fomos quedando, fomos compartindo ideas, fomos organizando inmersións e despois ven a parte de exploración, todos os pecios novos ou supuestos onde pode haber. Eso nos uniu. Temos a mesma forma de entender o mergullo e sobre todo o tema dos pecios, non? Inquietude, non? Por buscar e por descubrir cousas novas que sacar a luz parte dese patrimonio oculto que hai. Cando nos dimos conta, pois estábamos enganchados nesta roda de seguir encontrando, buceando e documentando pecios. Levamos moito tempo detrás dese barco, non dese barco, sabíamos que se habían ido barcos por ali da Primeira Guerra Mundial, entonces temos aquí a un conocido que é Javi, de aquí de Portocelo, entonces un día falando con él, pois sí, hai unhas marcas e tal. Dicíamos mariñeiros da zona que ali non era zona de arrastre, pero que cando iban ali a buscar cangrexo para o aparello, se ían con óxido, que algo ten que ver aquí. Se abaixo xa hai óxido, que hai ferro. Entonces, pois, empezamos a programar un poquinho esa inmersión. Íbamos con pouca fe, non tiñamos moita fe. Na sonda, o dibujo que marcaba, nos equipos electrónicos que hai hoxe en día, solamente co dibujo que pode facer unha sonda, a verdade é que casi podes saber que tipo de barco é. Pola zona onde está este barco hundido, o dibujo que daba a sonda non era unha silueta dun barco. Era moi redonda,
tiña moitos colores, non sabíamos interpretala moi ben. Sabían que había algo, pero non sabían que era. O sea, non sabían, porque ali había no sonar, aparecía unha imaxe, parecía un contenedor incluso, vamos. Bautizámosla como a inmersión das neveras, porque facía anos e foran uns contenedores cargados de neveras por esa zona. Entonces, dicemos, vamos ir ali e vamos ir unha pila de neveras metidos nun contenedor ou a ver que hai ali. Había realmente tres posibilidades. Unha que fose unha pedra preciosa e moi cara, porque era unha inmersión bastante importante. Outra que fose un contenedor de neveiras de un barco que había perdido, un cargueiro que había perdido un par de contenedores cheos de neveiras. E a terceira que era que todos esperábamos que fose, era que fose un barco, un pecio. Pero gracias a Javi de Portocelo, o que nos levou, que conocía a marca e o que nos asegurou que aquelo era un pecio. Sí que non sabíamos, ou non sabía cal era. A pesar de ser tan profundo, decidimos ir. O máis complicado, como sempre en Galicia, atopar ese día no que 6 mergulladores, o sea, 4 buzos de fondo, 2 buzos de apoio, 2 persoas que estaban na barca, poden estar ao mesmo tempo que o mar está como un plato. Claro, porque é unha inmersión que está completamente exposta a casi 3 millas da costa, a 90 e bastantes metros, no que tens que ter un parte de tempo estable, porque entre que te tiras a auga e sabes para arriba, pasan máis de 2 horas. Planificámoslo, coincidimos un día perfecto, como se eu penso que se o programas outra vez non vai a salir igual. A mirande parte do tempo, só ves os 4 metros de cabo que tes diante, que teóricamente acaba en algún sitio, e ti vais baixando polo cabo, seguindo o cabo, vixiando os focos dos que veñen detrás para saber que os que tiñen que vir veñen todos, parando a vez en cando para ver que van a manter o grupo cohesionado mentre vais baixando. Estás totalmente concentrado nunha inmersión que estuve planeando durante semanas, ou pensando nela polo menos durante meses, e de repente non sabes a certeza do que vai a ser hasta que chegas. Aí é como se o reloj se puxera a cero e empeza a contar esos 15 minutos que levas planeando durante meses. De repente hai un barco. De repente hai un costado dun barco. Pois ali estaba, un barco en posición de navegación total, con dirección noroeste. A verdad que o sonriso é de orella a orella, non? Cando chegamos ali, vimos o pecio en posición de navegación, está de pie e totalmente entero, é impresionante. O sea, nese minuto xa valiu a pena. Aínda que tuvera que volver nese minuto, para min xa valira a pena esa inmersión. Primeiro, que non sabíamos se va a haber algo aí, non? E cando ves que hai algo aí, realmente, que está o barco e dices, hostia, hostia, hostia. Sabes, é a primeira vez que alguén, non? Vais a ese barco, non? E entón, como, bueno, pues eu fui o primeiro, non? Ese grito de moi ben, non son lavadoras, é un pecio e ainda por riba un pecio moi ben conservado. Estamos visitando este pecio por primeira vez, somos uns afortunados por estar vivindo isto. Creo que fixéramos 17 minutos no fondo na máis, contando o descenso, o sea que uns escasos minutos. Deu-nos tempo a recoller unha parte de costado do babor. Vimos todo o casco por completo, incluso as bodegas estaban perfectamente delimitadas, estaba moi ben conservado. Fomos navegando hacia a zona do puente, na sala de máquinas, na zona do motor, vimos que nun do costado, porque o resto do casco está totalmente entero, ten un agujero, non pudimos medir, pero máis ou menos tiña uns 3-4 metros de diámetro. Un agujero redondo, prácticamente redondo. Despois da inmersión, empezamos a investigar e falamos cun historiador, con Fernando Patricio, e foi que nos dixo, creo que encontrastes o trompo. Era un pecio chamado Trump, que de feito salió na prensa e na radio e tal. Que había hundido en 1917, creo que recordar, o submarino o UC-64. Cando falamos da guerra submarina tamén temos unha visión así moi distorsionada, non? Realmente a guerra submarina na Primeira Guerra Mundial non era guerra submarina. O submarino cazaba e loitaba en superficie casi sempre. O submarino interceptou o cargueiro en superficie, perseguiuno hasta que parou. Mandou baixar a xente e o torpedeu. O burato raro que habíamos visto no costado, que indicaba que era unha implosión, porque
estaba acostado, estaba hundido hacia dentro. Además estaba xusto na altura da máquina, vale, que donde normalmente lle daban para que fundise o máis rápido posible, indica que o máis seguro que sexa o trombo, casi con total certeza. Encontrar un barco con esta historia, pois sempre foi moito máis gratificante que encontrar unhas navegas. A ría de Ferrol hoxe en día está pechada co dique que fixeron para o porto exterior, pero esta era unha zona donde de algún xeito se concentraba o vento e facía moi perigosa esta zona. Aí na mesma zona, que eu sepa, hai dous naufraxios, un de 1913 e outro é o Tongai, o barco da Yuta. Este é un buque sueco, era un buque construído en Göteborg, e cando sufre a colisión era bastante novo, somente tiña uns 13 anos, porque isto aconteceu no ano 53. Era un barco mercante grande, tenía 140 metros de eslora. Estaba volviendo a casa, a Suecia. Venía de Asia con su mercancía, entonces estaba yendo hacia el norte y en un día de niebla chocó con un barco inglés. Abordouno un tanque inglés que era o USS Cardiff e a vía de auga foi tan considerable que abandonaron o barco. Pero, claro, a 60 millas do Cabo Prior, onde acontece este sinistro, pois facilmente se enteraron os franceses, que sempre están á caza estes moitos remolcadores, e entonces ao día seguinte xa se presentou na zona. Saltaron a bordo, deronlle un remolque e o capitán sueco volveu a bordo para recoller a documentación que deixaran abandonada co apuro, non? Un remolque francés lo trajo hacia Ferrol, pero estaba en noviembre, en pleno invierno, mala mar, y al final, después de varios intentos, se rompió las tachas, se rompió el remolque y el barco se fue a pique. Después de varios días flotando, tenía una grieta grande y estaba entrando agua. Entón o barco xa quedou á deriva, atravesado, e non deu tempo a practicar outro remolque. Eso que eles xa tiñan avisado a Ferrol para que dispuxeran dun dique onde poder meter o buque e reparalo. O buque xa estaba prácticamente en terra, estaba a unhas 2 millas aproximadamente entre Prior, Prioriño, pero non deu tempo máis, o buque afundeu. Si sabes dónde queda el casco, está tan cerca de la boca de la ría de Ferrol que dices, después de venir varias millas o muchas millas remolcando, es que se quedaron a un paso, los pobres. O Tongai, a primeira noticia que tuve dese barco debe ser aproximadamente cando tiña eu 8 ou 9 anos. Mira onde nos remontamos. Todo el mundo sabía que estaba ahí. De hecho, hay muchos pescadores, sobre todo desde la zona de Ferrol, que lo llaman el casco de Uti. Lo llaman el Uti. Xa daquela, xa se largaba o palangre, nesos restos, que nós daquela o coñecíamos como barco do Utah, porque era a carga que levaba. É unha especie como se fora de estropajo, parecían as nanas estas de alambre, unha cousa así parecida. Viña todo como con lodo, xidao, e claro, moitas veces viñan nos anzós, pois viñan restos da carga do barco, e nós pescábamos ali moi bons badexos, de 8 kilos, 7 kilos, 9 kilos. Yo tenía interés
en bajar ahí, sobre todo porque no había fotos. Entonces nadie sabía cómo era el barco. O Tongai figura, por citar un exemplo, nalgúnha bibliografía, como Tangoi. Por outro lado, nós sempre lle chamamos Tongai. Finalmente foi John Coyne quen despexou a incógnita e dixo, non, é Tongai. El reto mío era bajar ahí, buscar pruebas, conocer el barco, saber orientarme y encontrar la foto. Bajar un día ahí encontré una placa en la sala de motores que ponía Gotemburgo, 1940 creo que era, y con eso empecé a hacer una búsqueda en internet. Y al final me metí en un foro nórdico de barcos y les di cómo viene escrito el nombre de Tongai en los libros españoles, el año que se hundió, y pregunté si alguien me puede dar una pista. En breve, muy rápido, me contestaron, oye, está escrito mal, así es como se escribe. Y a raíz de ahí el nombre verde del barco salió y las fotos. E a foto que está publicada na web pódese ver o nome do barco, que é Tongai, con G, H, A e I latina. Ser capaz de encontrar el nombre verdadero del barco es una satisfacción. Es un sitio bastante complicado. Está cerca de la boca de la ría de Ferrol, ahí sale mucha suciedad. Es muy oscuro siempre. Eu teño estado buceando, adentrarme un pouco no canal, pelexar contra a corriente é casi imposible. Entre a baixa mar e a pleamar, que hai unha altura aproximada de 4,5 metros, a forza da corriente pode alcanzar os 3 nudos. Toda la zona cerca del barco es arena, o sea que no hay bajos, no hay piedra. Lo que pasa es que es una inmersión bastante peligrosa en el sentido de pasan barcos muy grandes muy cerca. Está muy cerca del canal. O naufraxio queda entre un baixo coñecido como a Cabaleira e os baixos das Leixiñas. E os barcos xustamente entran por ese canal. Como sabéis, en la ría de Ferrol hay un base militar. Por semana salen a hacer maniobras todos los días. También hay una planta de gas en Ferrol muy importante y salen barcos enormes ahí. Entonces es una zona complicada. Aí normalmente hai moito tráfico de barcos, entonces é un sitio peligroso para bucear. Hai que estar en coordinación co Porto de Ferrol, con Coruña Tráfico, e ter todo moi controlado, ter unha liña de vida para a deco, e, bueno, moito sentidiño. Cuando vamos a bucear en Tongai, por lo menos haces 90 minutos de agua, por lo menos, o si no más. Y tú puedes tirarte del agua, miras por todos los lados y no hay barcos grandes, no hay pescadores, no hay nada. Y pasa un barco grande, aunque estén muy lejos, es un ruido, es que se oye mucho. No mar, como sabedes, escoítase todo desde moi lonxe, e, bueno, pois teño levado algún sustiño pequeno, de, ao mellor, pasarme un pouco hacia o canal, collerme un pouco a corriente, sentir un ruido, e, bueno, pois buscar menos auga rapidamente. Nadar hacia terra, polo fondo, pero buscando menos auga. Tú estás abajo del agua y entra un barco grande en la ría de Ferrol, es que asusta mucho.
pouco os buzos han bajado pola profundidade, son 65 metros. Es que hai que ser un poquito loco. Eu creo que é un pecio moi axeitado para o desenrolo desta actividade de buceo técnico en pecios aquí en Coruña. O buceo técnico, para que non teñen puñetera idea deste mundo, é máis ou menos como comparar ir a pasear polo monte coas túas botas de quechua de Decathlon ou ir a subir o Himalaya. Podes ir coas botas de quechua, home, podes. O máis normal é que seas cos pés conxelados, non? Pois isto é igual. O buceo técnico é ese paso máis alante en o que se dá despois do mergullo recreativo. Cada vez que se habla de buceo técnico sempre se pensa na profundidade, está moi relacionado, sí é certo. A partir de certa profundidade, non? 30 ou 40 metros, a partir desa profundidade, pois, requires outros equipos. Requires outro manejo, outra experiencia, outra formación. Coñezo moitos compañeiros mergulladores que parece que o afán é ir o máis profundo posible. Probablemente polo propio efecto do ambiente hiperbárico, dos cambios que experimenta o organismo, os efectos dos gases, cando se están respirando, pois hai unha disposición mental a que a profundidade teña todavía un aspecto un pouco máis de un vértigo atraínte e interesante. Sin embargo, para min eu teño que reconocer que a profundidade é un problema, é algo que teño que afrontar se quero ir a donde eu quero. Non é solamente baixar moi profundo. É eso, estender o teu rango de mergullo máis alá do simplemente da hora ou 45 minutos que che dá unha soa botella, nada máis. A xente pode pensar, é moito máis complicado inmersión profunda que inmersión. O complicado é manexar o equipo, todo o que levas, o equipo que é necesario. Podes chegar a levar 8 e 9 botellas colgando por todas partes. Tens que aprender a moverlas, a cambiarlas, en cada botella leva un tipo de gas normalmente. Según a profundidade a que vayamos mergullar, precisamos levar o gas necesario. Pero, por exemplo, o oxígeno puro, que é a xente que pensa que levamos oxígeno puro, en realidade só podemos respirar dos 6 metros para arriba. O sea, dos 6 metros para baixo corremos un risco moi grande de intoxicación por oxígeno. Os riesgos, máis alá de 40-50 metros, son altos. Podes ter un accidente descompresivo, podes ter consecuencias fisiológicas, claro. Entrar en pánico, aumentar o teu ritmo respiratorio de forma importante a 100 metros, fai que ao mellor dos 15 minutos que tiñas de gas útil se te queden en 5. Nunca hai que ir máis alá dos límites de cada un. Cando un se sente que fago aquí, é que non debe estar aí. Calquera pode bucear, realmente. Ser buceador técnico non vale para todo o mundo. Tenche que gustar, tenche que chamar moito o que hai no fondo para poñer todos os medios para conseguir chegar hasta ali, non? A seguridade 100% non existe. É un tema de fe. Fe no teu equipo, tendo como equipo o equipo de mergullo, e no teus compañeiros, sobre todo no teu equipo de buceo, nos teus compañeiros. Hai unha regla moi importante do buceo que primeiro para, respira, piensa e despois actúa, non? Se cambias esa de orden buceando, normalmente a cousa acaba moi mal. Levábamos tempo querendo facelo, porque xa facía tempo que non facíamos nada así un pouquiño máis complexo, non? Esta semana había xusto hoxe que pola tarde o vento iba a respetar. Mais ou menos o mar vai permitir acercarse hasta o exterior da ría de Ferrol en mar aberto para ver que se encaia moito vento ou moito mar de fondo. Despois simplemente quedar para, como lle decimos nós, cocinar os gases, non? Que facer as mezclas. Antes de ir ao barco se analizan as botellas, se comprueba que os gases son os que teñen que ser,
que as presións do gas son as que teñen que estar para o tempo que temos calculado para estar no fondo. Pero desde Coruña son casi 50 minutos de navegación. Entón é necesario que o mar este en boas condicións para poder achegarnos con certa comodidade. A ver, o tes marcado nunha sonda, vale, con unhas coordenadas, pero bueno, ainda así tes que máis ou menos atinar, non? E solamente hai un punto no barco, que son as dúas máquinas que están en posición de navegación, que levantan un pouquiño máis co barco. Entón é importante buscar ese punto de referencia para que máis ou menos caigas na zona do barco, porque o resto, ao redor, non hai nada. La marca está bien, es la del primer piso. Pero me parece raro que no levante, tío. Pero me parece raro que no levante la marca. Ahí está. Ahí está, sí. ¡Tira, Jorge! ¡Agua! Dale cabo. E unha vez que estamos ali, se fai, unha vez con todo o equipo posto xa, se fai un chequeo presalto, non? O sea, que basicamente consiste en un chequeo de válvulas que comproba que todas as válvulas están abertas, que os reguladores dan gas. Ok. Seco. Que teña esa presión de aí, que durante o traxecto de ida non pasou nada que fixese que as botellas se baleirasen. Tamén explicar o que levamos cada uno de equipo, non? Compás, ordenador, profundímetro, cuchillo, lastre, vale, aletas, capucha, máscara, marido, una cámara que ya está grabando, ¿no? Sí. E despois son inmersións como a de hoxe, por exemplo, que levas unha botella a maiores para estender abaixo no fondo, o tempo de fondo, e tirarse a auga con tantas botellas en riba ou sair despois do barco, se o barco se move moito, é complicado. Ao final, entre botellas, equipo, levas casi 70 kilos encima. Sí que é certo que se sufre un pouquiño, o sea, estar de pé no barco movéndose con todas as botellas colgando non é moi agradable. Eso sí que é certo, unha vez na auga, eso desaparece. Cando se mergulla tan profundo é como hoxe no Tongai. O barco non pode fondear. O peso do barco cargado, vale? É moi fácil que arrastre algo e aparte tarda moito en baixar. Entón que se fai son un torpedo que basicamente é un peso cun cacho de cadea e cabo. E logo arriba hai unha bolla para marcar o punto, non? Baixamos hasta 6 metros, aí se fai outro chequeo antes de seguir baixando. Chamase un chequeo de burbullas, vale? Un a un os membros do equipo vai dando voltas diante dos outros vermos e os demais buscamos posibles puntos de fuga de gas ou o equipo mal colocado, vale? Que a mellor saltar a auga pues, haya descolocado e a partir de aí empeza a contar o tempo de inmersión. En verano toda a parte de arriba, normalmente cando pega moito sol, como esta semana pasada, formase unha primeira capa de plancton e de microalgas que queda moi verde e casi como unha sopa. Pero despois, a partir dos 15 metros, desapareceu e era toda agua de feito abaixo, onde chegaba a linterna había visibilidade, vale? Que pasa? Que non hai luz. Non hai luz porque toda a luz queda nesa capa inicial que impide a entrada de luz. Entonces xa a partir de aí baixamos hasta o fondo e ao chegar ao fondo simplemente pois disfrutamos do pecio. Son dos moles inmensas que deben de ter prácticamente 7 metros de altura. Están en posición de navegación as dúas, son gemelas, están as dúas un pegada a outra. Son impresionantes, a verdade. E son dúas máquinas, era un barco grande con un gran porte e a máquina é acorde ao tamaño de barco que era. E xusto o fondeo caeu xusto no medio das dúas máquinas
para que despois, ao final da inmersión, apretando o tempo, subímoslo hasta a parte de arriba da máquina, para que despois quedase máis ou menos colocado para sair. Baixamos no medio das dúas máquinas, aí tapamos un dos reloxos que marca o avante para, vale, que está incrustado no costado das máquinas, está uno en cada lado, xusto no medio das máquinas. Reloxos e todo, ainda se poden ver, vale? Non se ven porque están cheos de ferruxe e de incrustacións de materia orgánica, vale? Pero se lle das coa man, incluso podes chegar a ver algunha cifra e algunha marca. Seguimos hacia popa, viramos hacia babor, ali encontramos algún xenador pequeniño, alguna pequeña caldeira e tal, alguna maquinaria auxiliar. E dimos a volta outra vez, e logo imos subindo pouco a pouco, dando voltas ás máquinas, hasta chegar onde deixamos o rizón, disfrutando un pouco da cantidad de congrios, había un montón de congrios, algún moi de Francia, había cosas que ver. Este pez en concreto é impresionante a cantidade de variedade de tamaño de congrios que hai. Son impresionantes, desde congrios que son casi como búfalos, como digo eu, son unha cabeza que parece hasta pequenas crías, pero está repleto. Oco que miras, oco que hai unha cabeza de congrio mirando para fora. E tamén, como sempre, alrededor de hai congrios un montón de pequenas gambiñas que son moi curiosas, moi xeitosas de ver. A parte de arriba, que están as tomas de aire, os respiradores, e tamén desde o costado, na parte de abaixo, que se ve perfectamente as bielas e o cigüeñal, a parte de abaixo dos pistóns, que onde sale a biela, que son un tamaño realmente... que casi cada pistón é casi como o noso barco, vamos. As dúas máquinas xemelgas son impresionantes, o sea, son dúas moles de verdade, es que é como por dous contenedores de obra un encima de outro, pois pons un sitio no medio e outro é igual, e ti estás ali abaixo e además como é un barco que está completamente destrozado, que non queda nada ao redor, sobresale moitísimo sobre a estrutura do barco e aparte están prácticamente intactas. Daste conta que estás nos restos dun barco moi grande. Estar na cidade todo o rato, en casa, non podo. Pois fomos facer rafting, ou barranquismo, ou senderismo, ou kayak, algo que eu estar quieto non vai comigo, e sobre todo necesito sair de aquí, necesito sair da... Non me gustan as cidades, non me gusta vivir nunha cidade. Eu un pobo pequeno, e gústame os pobos pequenos, gústame a tranquilidade, gústame disfrutar da naturaleza, se non se pode mergullar hai que facer algo, pero non... estar quieto, non. Pero é complicado estar sin mergullar. Realmente, para mí, é unha terapia. Eu sempre o digo, cando a xente me pregunta, para mí, o mergullo é unha terapia. Eu penso que sen o mergullo faría moito que habría toleado, ou non sei.